Recentemente estreouse Baby Driver, a última longametraxe do director Edgar Wright, unha película de acción que destaca polo papel conductor que xoca a música, ditando prácticamente todo o ritmo da película. Dende as orixes do cine, a música contou cun papel de gran importancia como soporte da imaxe. As primeiras aparicións da música no cine foron en directo, xeralmente cun pianista que interpretaba a medida que se proxectaba a obra. Pero o crecemento da industria cinematográfica e o perfeccionamento da técnica permitiu a introducción da música na chamada soundtrack, nacendo así o cine sonoro. The finished film employed for reproduction in the motion picture theater, therefore, carries not only the picture of the action that is to be seen, as it did in the silent picture days, but also the photographic record of the sound that is to be... 1, 2, 3, 4. A música xoga un papel moi relevante no resultado final dun filme e na medida en que este transmite ao espectador. En función da súa natureza, cabe distinguir dous tipos diferenciados de acompañamento musical. A música cinematográfica ou incidental é toda aquela música composta exclusivamente para acompañar as escenas dun filme. Estas pezas musicais non adoitan ter entidade propia como canción, senón que maiormente consisten en acordes, notas ou sons prolongados a modo de ambientación. Por outra parte, a banda sonora adoita incorporar cancións de calquera artista para ser utilizadas no filme, a miúdo incluindo tan só un fragmento. A súa vez, dentro das propias bandas sonoras podemos distinguir entre extradiexéticas, as que soan mentras teñen lugar os acontecementos da película, pero que tan só son audibles para os espectadores. É dicir, non forman parte do mundo onde se desenvolve o argumento. E diexéticas, as que escoitan tanto espectadores como personaxes. Forman parte do mundo onde ocorren os acontecementos narrados. Con todo, en ocasións créanse soundtracks híbridas que ao longo dunha mesma escena pasan de non diexéticas a diexéticas. De maneira máis literal, podes empregar a alternancia para producir un efecto cómico, como nesta película de Mel Brooks. A inclusión dunha banda sonora enriquece a experiencia audiovisual e posibilítalle ao director o uso dun novo abano de recursos como reforzar o ritmo narrativo, unha maior ambientación histórica, ou ben o reforzo do carácter da escena, neste caso introducindo unha licenza que rompe con todo o rigor histórico. No entanto, pode suceder que a banda sonora cobre unha importancia tal que se volve imprescindible para a narración da longametraxe, como ocorre na xa mencionada última película de Edgar Wright. Baby Driver constitúe un exemplo único da importancia que a música pode chegar a ter nunha película, ditando dende o guión ata a propia montaxe.